Un ano máis, e xa van 42, Ribadavia enchese de teatro, chega a cultura a Ourense, a provincia, non vos preocupedes que na cidade seguimos igual. Esta 42 edición da MIT de Ribadavia comeza cun plato forte, co espectáculo de Chévere Ictus. Estou con dúas das patas de Chévere, faltame Patricia, que está cenando, porque acabo de asaltalos a unha hora e pouco de comezar a función, e amablemente pues, atenden as miñas palabras. O ano que ven, Chévere cumple 40 anos. Se digo que sodes unha compañía histórica, enfadades vos ou...? No, porque Chévere cumple 40 anos, pero nós xa temos algúns máis, así que... Poucos máis, non? Bueno, imos por diante, 20 e tantos máis xa. Home, histórica mal non nos parece, pero sí, vamos, non... Eu non beso a Chévere como algo histórico, ainda sigo vendo un pouco como máis presente. Bueno, a historia tamén é presente. 40 anos de Chévere, é difícil chegar xuntos, xuntas, unidos. Sí. Cal é o segredo? Eu para un amigo. Eu creo que non hai moito segredo, que decir que evidentemente pues, as relacións ao longo de tantos anos pues, van cambiando, non? E agora Chévere, non sei, eu recordo cando empezábamos que ao final Chévere era unha pata máis daquela vida que había en común, non? Como calquera grupo de xente que se xunta, non, para facer teatro, música ou o que sexa. E agora pois é como un vínculo máis profesional, non, de traballo, como xa temos uns aniños, cada un foi facendo a súa vida como puido. Eu creo que tamén outra das claves no caso de Chévere foi que pouco a pouco daquela inconsciencia, daquela efervescencia inicial máis de Slack, de xeneración espontánea, que éramos nós, foi sobrevindo unha especie de respeto e admiración polos colegas, non? Polos colegas que tiñamos ao lado. Entonces, canto máis xente conocías do mundo artístico, máis eu máis apreciaba a Xesús, a Patricia, os que tiñan máis cerca. Tal vez porque o roce fai o cariño, ás veces o roce tamén fai a chispa, non? Estamos na terra da chispa, e chispas en Chévere tamén as houbo, houbo moitas pajuadas, houbo moitos momentos de dicir, bueno, abandonamos este proxecto, que xa levamos unha tranca de anos, pero o feito de cada vez pensar nun espectáculo novo, nun novo proxecto que vai máis alá dun espectáculo a veces, entusiasmarnos e non aburrirnos co que facemos, eso misturado a profesión é un pouco a fórmula, é a suma dos catetos é igual a hipotenusa, non? O sea, é un pouco eso. Levas 40 anos, deu para moito, leva Xesús unha camiseta Ultranoite, un dos formatos míticos, un cabaré gamberro, porque gamberra seguide sendo, non? Ainda que agora imos os espectáculos teñen un pouso máis documental, máis adulto, menos gamberro, que crítico, ou, o sea, é que xa gamberro é unha palabra viejuna, non? Vale. Entón, sí, seguimos sendo gamberros, pero xa non se leva a ser gamberro, non? Bueno, a mellor está máis asociada á mocidade, non? Por eso ahora non son así máis tal, pero bueno, sí, poderemos chamarlle de outra maneira, pero creo que sí, que seguimos un pouco pues, facendo, non sei, ou meténdonos donde ninguén nos chama, donde a mellor pues, outra xente non se mete, e falábamos da Ultranoite, e bueno, é un formato que nos acompañou e nos sigue acompañando, non? Entón sí que hai un pouco esa necesidade un pouco de colocar no teatro en esa parte máis crítica, gamberra no sentido de borrar un pouco os límites, non? Do que é correcto, incorrecto, do que se pode decir, do que non, e bueno, pois aí tamén é unha vía de escape, non? A Ultranoite, e o que vemos é que despois de máis de 30 anos a xente sigue querendo ver ese tipo de espectáculo totalmente desbordado pola crítica, non? E sin demasiado autocontrol, non? Falemos de Ictus, a crítica, que como falou ben, falaremos dela, di que é un espectáculo complexo que require esforzo por parte do espectador. Por qué? Bueno, habría que preguntar ya quen o di, pero bueno, sí é certo que eu creo que desde sempre que co público e despois de levar tantos anos tamén se establece algún tipo de relación que vai cambiando ao longo dos anos, e entón, bueno, pues sí, supoño que cando tes unha relación mantida durante moito tempo hai un nivel de exigencia que va aumentando, e é certo que desde hai moitos anos creo, pero bueno, de alguna maneira sí que estamos, digamos, establecendo esa relación, pedindo ya a ese público que sigue un maior esforzo, igual que entendemos que o público nos está pedindo a nos un maior esforzo. Estamos últimamente facendo un teatro que quere tamén ser un teatro accesible para persoas sordas, para persoas cegas, pero estamos asumindo como parte do traballo creativo. Entón, bueno, hai unha experimentación aí coa maneira de contar unha historia, non só para a xente que vemos e oímos, sino tendo en conta que hai xente que non ve e que non oe, e iso evidentemente pois fai que sea máis complexo a maneira de transmitir e contar a historia desde un escenario, e existe un certo esforzo que creo que é satisfactorio e gozoso para gran parte do público.
Eu creo que tamén o propio tema de ictus, que en latín significa golpe, xa dá unha pista por onde vai o espectáculo, a temática que aborda o espectáculo tamén rasca un pouco nas entrañas, non? Castelao, o que opina Feijóo de Castelao e do cadro de Castelao, quen era Alexandre Bóveda. Hai unha serie de cousas, de capas que se van contando no espectáculo, máis alá da forma de integración e de diversidade e tal, que tamén é supoño que va a algúns espectadores despertarallo un certo sarpullido e outros encántalles que abordemos esa temática, que nun escenario abórdase poucas veces e nós, como imos en rede, facémolo. Para a xente que aínda non viu o espectáculo, o punto de partida do mesmo é a chegada a Galicia no ano 2018 da obra A derradeira leición do mestre, unha chegada na que 14-15 políticos xuntáronse ao redor dunha caixa para abrir, dixo Feijóo, o ínclito Feijóo, que era unha homenaxe aos mestres. En realidade Bóveda non era un mestre, o protagonista da obra non era un mestre, era un represaliado, un fusilado na guerra. Que vos provocou eso? Bueno, eu non fun a ver a exposición daquela cando trouxeron o cadro por primeira vez. Digo primeira vez porque agora acaban de volver a traer este verán, nos está acompañando aí tamén no Museo de Pontevedra. Pero bueno, sí, evidentemente nos desde hai bastante tempo había aí un interese por tratar o tema, bueno, un pouco da memoria histórica do que significou o golpe de Estado do 36. Non atopábamos moito como por onde collelo e de repente aí sí que vimos como algo que nos podía permitir entrar desde o impacto que ten no presente, o que sigue tendo no presente e que moitas veces négase, non? Como que eso xa pasou, é unha páxina que hai que pasar ou que xa está pasada, pero que máis di estas cousas é que máis transmite o impacto que sigue provocando o golpe do 36, non? E bueno, creo que esa exposición, ese acto inédito, non? De as autoridades asistir a como se abre unha caixa que transporta un cadro e donde pois, o presidente do goberno único en tomar a palabra e colocar o cadro fora do contexto histórico real de alguna maneira para non ser como, bueno, aquí está pasando algo e o estamos vendo casi 80 ou 90 anos despois, non? Entón, bueno, aí hai unha historia que a mellor hai que contar e contala desde agora, que un pouco do que se trate de ver un pouco o impacto que aquel ictus, que aquel golpe provocou na nosa memoria colectiva, non? E bueno, pois é unir unha historia que va desde o presente hasta aquel momento, a través da historia dun cadro de Castelao, que tamén é como unha construcción, digamos, que ten unha memoria propia ese cadro e que acabou converténdose nese cadro mítico, no, do que todo o mundo fala e que de alguna maneira aquí pues, tamén hasta poñemos en cuestión porque tamén é un pouco como se construen con esas narrativas da memoria do propio cadro, no, ou da importancia dun cadro. Cando Castelao pintou esta obra nas guerras europeas en 1945 e posterior á Guerra Civil Española, a Galicia que el quería só se podía soñar. Na miña opinión, somos en gran medida a Galicia que soñaba. Este cadro ten de por sí ten a súa historia, hai moitas maneiras de entender este cadro, hai festa en Ribadavia. Hai moitas maneiras de entendelo, pero desde logo o detonante foi que nese momento da Cidade de Cultura, cando chegou o cadro, a narrativa que se impoñía por parte do goberno galego que estaba naquele momento era unha narrativa moi distorsionada do que outras narrativas opinan que simboliza ese cadro. Facer eso desa maneira públicamente, oficialmente, é un momento no que cambia a narrativa do cadro, o sea, daí xa pode pasar aos libros de historia, porque é como darlle, isto é así, dixo fulano, dixo presidente, dixo tal, entón é así, e nós collemos ese momento como un chispazo de en que momento se cambian as narrativas históricas. Non é que nós vayamos corrixir esa narrativa, pero polo menos coñer outra visión de que ese cadro pódese e débese mirar de outra maneira, non? Falastes en moitas entrevistas que concedestes da memoria como o eixo fundamental do espectáculo, a creación destas historias paralelas, este intrusismo dos políticos, de Feijóo neste caso, pero non só de Feijóo, hai nese partido e noutros tamén que inventan unha realidade paralela. Dicía, perdón que me disperso como o meu nome indica, esa relación entre a memoria e a memoria física e mental, porque a protagonista, unha das personaxes da obra, sufriu un ictus, estaba ali e non lembra que lle pasou porque estaba ali, porque teña interese. Eu seguía sen saber que facía ali, aquel día na Cidade da Cultura de Santiago, ou por que me interesaba aquel cadro. E a partir de aí facedes unha viaxe entre o presente, o pasado, a historia desta muller e a relación entre a memoria física e a memoria democrática e a democracia, a calidade democrática. Parece que sigue sendo necesario. Algún día deixará de ser necesario? Como vedes a cousa?
Bueno, creo que a memoria, bueno, é un pouco a proposta, non? A memoria é necesaria, vai seguir sendo sempre necesaria. Se un pobo, unha sociedade vai perdendo a memoria, pois está perdendo moito máis que a memoria. Está perdendo un pouco o que é e está incluso perdendo a posibilidade de recordar como foi, non? Porque aí se pode empezar a inventar e a construir realidades que non existiron e pasar como se fosen tales, non? E, bueno, un pouco a operación tamén que estamos tratando de facer é comparar un pouco a memoria colectiva, a memoria histórica coa memoria individual, pero sobre todo desde un plano que fomos descubrindo durante o proceso e é como esta persoa que sufriu un ictus, que sufriu un golpe e que ten como un dano cerebral, ¿no? Que hai todo tipo de grados de dano, ¿no? E todo tipo de secuelas, pero unha delas, unha moi frecuente, é a memoria, ¿no? Que digamos que ese dano te provoca unha alteración da memoria. E o que hai como resposta a ese dano na memoria por parte destas persoas é un coidado extremo da memoria, un adestramento da memoria, e falando un pouco con elas, de repente, claro, que che transmiten eu, si perdo esta memoria, non podo relacionarme. O sea, realmente a memoria é un elemento e unha ferramenta fundamental para poder socializarse, ¿no? E entón, comparado con como tratamos a nosa memoria histórica, a nosa memoria colectiva, era con ese descuido, ese hai que pasar páxina, hai que esquecer, e entón era, de alguna maneira, contrapoñer unha con outra para poder entender por que uns cuidan tanto a súa e por que a nivel colectivo descuidamos neste caso ese recordo. E un pouco o que se quere transmitir é que esquecer, ao final, é unha palabra aí da obra, non? Esquecer non é o que nos vai axudar a superar ese trauma, non? Ou só dicir a modo de itus, volvendo ao título, que na obra abordas un itus individual para poñer en relieve un gran itus colectivo, non? Que foi precisamente aquel golpe, non? Entonces, sempre esas dúas capas están xogando aí na dramaturgia, non? A última pregunta, porque teredes que ircear e tal, tampouco queremos aquí aproveitarnos de vos e... Xa non, pero preparar todo, sí. Ben. Ahora que está anoitecendo e cando empeza aquí a xente a traballar. Claro, é así a vida da farándula. E como vedes o sector do teatro en Galicia? Porque cada vez hai máis compañías que saen máis fora. Este espectáculo é unha coproducción co Centro Dramático Nacional, como tamén o foi Iribarne, que está agora mesmo coa súa xira de despedida en Madrid. Como vedes o teatro que se fai en Galicia hoxe en día? Esperabades chegar a este nivel que chegáramos a este nivel de proxección exterior? Bueno, eu creo que iso vai pasando por épocas, non? Houve épocas en que tamén houve compañías con moita proxección, non? Recordo nos anos 90, non? O Yomol ou algunha outra que tivo temporadas moi potentes, pero moi potentes, non? De traballar fora. Eu creo que agora tamén o que se está pasando, concretamente estas que citas, nos tal, ten moito que ver o Centro Dramático Nacional. Creo que nos últimos 5 ou 6 anos está converténdose como un asente de transmisión do que se está facendo en Galicia para fora. Hubo algunha tempada aí no CDN para 4 ou 5 anos, ou así, que de repente había pois a mellor hasta 3 coproducións galegas, e despois moitos actores e actrices galegos que entraban a formar parte dos elencos das producións propias do CDN. Marta Pazos ou xente así, non? Dirixindo tamén tal. Entón, bueno, creo que aí en ese de cara ao exterior o CDN nesta como equipo que se despedirá para o ano que ven, pois creo que nos... Que pesimismo, que pesimismo. No, porque hai lugares donde os equipos acaban o seu traballo, porque se convocan concursos cada certo tempo e entón a xente asume un cargo que va a ter durante 5, 6, 7 anos máximo, non? Increíble, non? Non, aquí non estamos moi afeitos, pero por aí adiante pasa, e nos teatros nacionais de España, pois, bueno, é algo que pasa con total normalidade, non? Tamén, se te refieres ao certo boa acollida que ten a escena galega fora, é unha cousa que se foi madurando durante anos, desde as compañías independientes. Ahora ese eco do CDN, da produción institucional desde alá, creo que o risco e a aventura, a parte da forza das compañías independentes galegas. Nos tocou non ser Premio Nacional o 2014, cousa que non esperábamos, pero iso tamén foi como unha bomba de palenque, dicir, hostia, a ver se que nos no panorama nacional temos máis importancia e presencia da que estábamos pensando en que podíamos ter. E realmente abriu algunhas portas a nós, supoño que a outras compañías, para o prestixio da escena galega fora. Entonces, ora xa é normal ir a actuar a Pamplona, a Sevilla, a Barcelona e ter a sala ateigada de público ou con unha boa entrada. Cousa que cando empezamos a ir nas furgonetas e tal era un pouco máis complexo. Eu creo que foi tamén entonces unha carreira de fondo que ainda perdura e que esas portas xa se está cruzando moita xente, moitas compañías. Tamén o audiovisual creou unha sinerxia de axuda aí a ese nivel, porque en Galicia ese nivel o bo facer na interpretación galega contaxia os escenarios, as pantallas, etc.
Supoño que todo está axudándose, é un momento a ese nivel para disfrutar. Ademais é necesario salir, porque agora mesmo digamos que Galicia temos un mercado escénico que é aínda máis pequeno do que había en 2008. Hai menos funcións, fanse moitas menos funcións que no 2008. Entón, quen quera vivir do teatro, evidentemente, a estas alturas da historia, co traballo que hai en Galicia é absolutamente imposible, porque non medra. O sea, siguen sendo os mesmos lugares, as funcións se foron contraindo, cada vez hai menos, e non hai maneira, non se poñen, digamos, as vontades, nin o vou facer para que ese mercado aumente. Si é certo que temos unha rede de teatros públicos moi consolidada e unha enorme demanda por parte do público de ver teatro, pero a oferta non se iguala ca demanda que hai, creo. E falando así como en términos moi económicos, pero bueno, sí creo que debería de conseguirse, ¿no? que houbera moito máis teatro en Galicia. Digamos, ahora hai compañías, hai medios, hai público para que haxa moitísimo máis do que hai. E creo que é o principal atranco do sector agora mesmo. Sí, percibes eso do público que dicía Xesús, é que unha das cousas que máis nos vimos desde o principio. A Chévere sempre tivemos bastante público, pero foi crecendo e agora vexo un crecemento de público. É moi normal encher que se esgoten as entradas, a billeteira sempre non hai. Tamén está a compra telemática que se pode reservar unha cousa e outra. Hai moito público que asiste a moitas compañías, a moitas propostas, que se aventura aínda sin conocer. Entón, se creceu tanto público, se hai ese crecemento, obviamente hai que empuxar para que creza tamén o resto, os caparazóns, os cachos, como o Centoba. Igual hai que cambiar de cacho, facer crecer os espacios, mellorar as infraestructuras. Moitos espacios quedaronse pequenos, medraron as vilas, pero non as casas de cultura, medrou o público, pero non a casa de cultura vai a menos. Hai que invertir ese rollo e facer crecer en proporción, porque o público eu creo que é o que está demandando, non? As autoridades que xestiona a cultura en Galicia debe estar atento a eso. Algo máis que engadir? Algunha mensaxe para a xerencia de Gadic? Eu voume cambiar, que teño unha función unha hora. Gracias. Gracias, Miguel. Pues nada, quedamos aquí. Podríamos seguir falando, pero bueno, creo que xa levamos 15 minutos, creo que é suficiente. Por aquí estaremos na Meide Ribadavia. Agárdase, desde unha semana non quedan entradas. Estará este auditorio do Castelo inzado de público. Verémonos estes días por aquí, por Ribadavia, porque a cultura tamén existe, incluso en Ourense.